A vida cotiá comeza cedo en Cuba. O intenso sol madrugador fai que as súas xentes desperecen co amencer e desde primeiras horas da mañá é doado atopar nas rúas os seus habitantes con grupos de estudiantes uniformados que se dispoñen a iniciar a xornada. E que para descubrir Cuba hai que madrugar e poder admirar esta soberbia mestiza tropical. A xornada laboral principia xeralmente ás 8 da mañá. Se queremos desprazarnos con certa independencia pola illa, o coche particular é o medio máis práctico, pero existe un servicio de taxis reservado aos turistas que cobran en dólares e que se soen atopar diante dos hotéis. Hai tamén un servicio de taxis públicos que cobran en pesos cubanos. Os autobuses reciben o nome de guaguas. É o medio de transporte máis popular e barato. Nas cidades, a tarifa única é de 5 centavos. Ademais dos autobuses urbáns, unha rede interprovincial permítenos viaxar por un custe mínimo. A rede de ferrocarril está tamén bastante desenvolvida en Cuba e as tarifas son económicas, pero o tren é un medio pouco práctico, incómodo e lento. Os cubanos practican moito o autostop e nas vías principais podemos atopar numerosos autoestopistas de todas clases, xoves, mulleres con nenos ou campesiños, os que non hai que dubidar en recollelos. A súa vez, os cubanos pararán sen vacilar. Se ben esta modalidade de transporte é pouco utilizada polos turistas, funciona bastante ben, incluso mellor que determinados vehículos. A Compañía Nacional Cubana de Aviación enlaza regularmente La Habana coas principais localidades do país, así como coa Illa da Xuventude e Callo Largo. Nós imos coller un taxi para dirixirnos cara ao oeste e visitar o Valle de Viñales, a descubrir unha das máis fermosas rexións da illa. Sopra unha lixeira brisa e o ceo ameaza chuvia. O carácter do cubano, moi servicial, fai posible que o propio taxista nos sirva de guía turístico. E mentras rodamos hacia Miramar, o outro lado do río Almendradres, o conductor vai indicándonos algunhas das curiosidades do entorno, nas que destaca o troco no emprego de algúns dos edificios deste paseo tralo triunfo da Revolución. El principal cuartel militar que tenía Batista en La Habana, está aquí a la derecha. Ahora va la entrada de aquí, que hoy es una escuela. Ese fue uno de los compromisos de Fidel Castro. Cuando triunfara, convertiría todos los cuarteles en escuela. Y eso ya adentro. Accedemos á Marina Hemingway, unha zona reservada ao turismo que dispón de 4 canais dun quilómetro de longitude, 15 metros de anchura e 6 de profundidade, cada un cunha capacidade para 100 embarcacións. Entre os numerosos navíos de recreo fondeados neste lugar, atisbamos algún cunha enseña familiar. No Alto do Pao descubrimos ondulante unha bandeira que nos recorda a España lonxana. En 1950, o escritor norteamericano e un grupo de pescadores cubanos fundaron un torneo de pesca de agulla que aínda se celebra na actualidade no mes de xuño. A Marina é unha zona que conta con restaurantes e un hotel que leva o nome do Premio Nobel, autor del Viejo y el Mar. Lembremos que Hemingway residiu en Cuba 21 anos e que foi durante a súa estancia na illa cando se inspirou o novelista nesta a súa obra máis célebre. Apuntamos entón na nosa axenda de viaxe visitar noutra ocasión a casa de Hemingway. De momento, continuamos a ruta camiño do oeste cara á rexión de Pinar del Río, onde chegamos bastante cedo. 180 kilómetros dista a capital desta rexión partindo desde Habana. Esta provincia, que posúe as mellores plantacións de tabaco do mundo, vai abríndose pouco a pouco ao turismo, sendo durante moito tempo unha gran descoñecida.
A terra neste punto ofrece contrastes do máis sorprendente. O chan verde e vermello, fértil con abruptas ladeiras, vals angostos e panorámicas que nos transportan a unha paisaxe de dinosaurios. É unha mágoa que a mañá, que xa na Habana ameazaba a tormenta, agora descarga aquí con toda a forza, e a nosa cámara non puido captar en todo o seu esplendor as fermosas vistas que se poden apreciar dignas do mellor e máis hábil pincel. A primeira parada será precisamente nunha das fábricas de puros da cidade, a dos Vegueros. A xiña, no interior da nave, chámanos a atención e a dos numerosos visitantes a habilidade das mans destes homes e mulleres na fabricación dos cigarros. Unha profesión transmitida xeralmente de pais a fillos, totalmente artesanal, tan só axudados polas chamadas chavetas, ferramenta afiada para cortar as follas con precisión. As plantacións de tabaco en Pinar del Río ocupan unha superficie de 40.000 hectáreas e tanto se un é fumador ou non, é un auténtico espectáculo ver traballar a estes adestrados obreiros e obreiras capaces de erguer a mirada como saudando aos visitantes mentras ao tempo dobregan con mimo pero concienzudamente as follas secas do tabaco, escollidas das mellores, dando forma aos futuros habanos de fama internacional. Foron os indios aborixes os que deron a coñecer o tabaco ao colonizador español. Trátase dun cultivo que require de moitos cuidados, algo semellante ás vides. 5 tipos de folla dan forma e sabor ao prestixioso habano. Cada unha delas precisa dunha atención especial desde que se planta ata que chega ás mans dos torcedores. O cigarro cubano convértese deste xeito nun labor que, ademais das imprescindibles condicións climáticas nas que Cuba é privilexiada, exixe dunha dedicación detallada, como semellante a un ritual que respetan as numerosas mans polas que pasa ata chegar ás do fumador. Existen 5 grandes clases de tabaco en Cuba en función das rexións de cultivo. O de Oriente, de Ciego de Ávila preto da provincia de Camagüey, de Remedios, na provincia de Villa Clara, o tabaco de partido, na provincia da Habana, e o mellor, o de semivuelta e vuelta abajo, na provincia de Pinar del Río. Esta última rexión goza das condicións óptimas para o seu cultivo, tanto polas propiedades do chan como pola temperatura e o sol. A semente ten lugar de novembro a febreiro. A planta, cando está madura, ten unha altura comparable á dunha persoa e presenta cada unha unhas 20 follas. A colleita faise a intervalos de 5 a 7 días e prolóngase durante 3 ou 4 meses. Cada planta de tabaco proporciona uns 6 cigarros e tras a recollida hai que deixar descansar a terra. Nesta fábrica de Vegueros, os amantes dos habanos poden quedar satisfeitos posto que tamén incorporan unha tenda na que se atopan marcas como Coiba, Montecristo e Partagás, entre outras, a prezos moi inferiores aos vixentes en Europa e exquisitamente empaquetados para a venda. 300 millóns de cigarros puros saen cada ano para outros países. A continuación visitamos a fábrica do famoso licor local a Guayabita, elaborado desde hai máis de 200 anos a partir dunha pequena froita do mesmo nome, a guayaba, que medra nos pinares. Aseguran que esta mistura de ron e guayaba ten propiedades digestivas e incluso afrodisíacas. O guía local afánase no interior en explicar aos turistas o proceso de fabricación prácticamente artesanal, xa que ata o etiquetado se fai a man. Esta bebida é moito menos famosa que o ron de Santiago de Cuba e faise cunha antiga receita nunca desvelada.
only harvested end of June, beginning of September. Cuando llegan sus ciclos es lavado y seleccionado. Here they wash and select the fruit. Las mangas agrícolas se toman para la maceración y las podridas se toman para freír. The green ones are used for the maceration or to make the rum, and the red ones, para el consumo nacional, que es este caso, se utilizan cualquier tipo de botella y se lavan como ustedes lo lavan en su casa con un hisopo. Después aquí se ponen a escurrir para secarla. Para la exportación solamente botellas blancas. Here, as you see, they wash the bottles. Bottles are recyclable. For domestic needs, they use any kind of bottles. For exportation, only white bottles. And they wash it with a bottle brush and you do it. Aquí, como pueden observar, se llenan las botellas manualmente, como ustedes están viendo. En el caso de la exportación, en este caso ahora, solo botellas blancas y ponen dos frutitas, dos guayabitas dentro de cada botella. Se tapan con rosca. Ahora, para el consumo nacional, cualquier tipo de botella. Y en vez de dos, colocan solo una frutita. Y es tapada con corcho en vez de esa tapa. El líquido que está dentro es el mismo, tanto para la exportación como para el consumo nacional. Toda la misma borrachera. Río Kivu, nadie el agua en tus orillas. Río Kivu, si este río se desborda, Río Kivu, se nos va a formar la borda. O éxtasis apodérase do viaxeiro cando de súpeto atopa aos pés o Valle de Viñales. Semella un inmenso xardín no que reina unha atmósfera de tranquilidade. No medio dos cultivos, prados e palmeiras érguense uns curiosos montículos de forma cónica e ladeiras abruptas, poboados de abundante vexetación. Son os mogotes. Estas formacións son únicas no seu xénero e datan do Xurásico superior. Ocúrresenos que ben puido o afamado cineasta Steven Spielberg tomar como escenario natural para a película Parque Jurásico este maravilloso val que posúe unha luz excepcional que modulan as sombras estranas dos montículos. Estas curiosidades naturais teñen unha altura superior aos 100 metros. Precisamente nun pequeno val chamado Dos Hermanas, debido a que está encaixonado entre dous montículos xemelgos, descubrimos un fresco de 120 metros de alto por 180 de ancho. É o mural da prehistoria, que foi pintado sobre a mesma rocha na ladeira dun mogote por un científico cubano.
Nel descúbrese a evolución biolóxica da Sierra de los Órganos e aparecen representados distintos seres vivos que poboaron antano a rexión ata chegar ao Homo sapiens. Como chove incesantemente, nun recalmón aproveitamos para reemprender o noso paseo e seguir descubrindo novas paraxes. Encamiñámonos acompañados por un grupo de turistas ata a chamada Cueva del Indio. Esta curiosidade dista 4 kilómetros da vila de Viñales, na entrada de San Vicente, un pequeno balneario que se ergue no medio dunha exuberante vexetación tropical. Abaixo, no interior dos mogotes, a erosión foi escavando numerosas grutas, varias das que posúen ríos subterráneos, como por exemplo na que nos imos adentrar. Como a luz artificial non é boa para a filmación de imaxes e a entrada é bastante angosta, tivemos algúns problemas co equipo de grabación e poder recrear a nosa testemunha. Aínda así, desexamos trasladarlles un anaco do ambiente interior desta cova, no que tan só se escoita o eco das voces dos visitantes e o rumor da auga na semipenumbra do interior, entre as sombras que proxectan os pequenos focos de luz colocados de cando en vez nas paredes da rocha. Aínda que para acceder ao interior é preciso facelo a pé ao exterior, volvemos nunha lancha que nos permite navegar preto dun kilómetro polo río San Vicente, na caverna natural de case 2 kilómetros de longo. A motora chega á boca de saída e vémonos deslumbrados pola luz cegadora do sol. Fora, as nubes descargaron con intensidade e agora o sol destellea con maior profusión. De camiño observamos un estrano aparello no que 2 homes se aplican para esmagar uns tallos longos dun verde escuro que nos son descoñecidos. Os simpáticos criollos convídannos a degustar o chamado guarapo, que non é máis que o zume que se extrae da caña de azucre. O mecanismo de extracción coñécese como trapiche e o que están a manipular estes homes data de 1920. Temos a ocasión de probar esta riquísima e enerxética bebida dun intenso sabor doce. Entre tanto, o noso amigo o barqueiro saúdanos desde o río en sinal de despedida. Volve ao interior da cova na busca de máis visitantes. Un ranchón campestre a carón do pequeno embarcadoiro á saída da cova sírvenos para recuperar forzas cun xantar cubano. Un conxunto musical típico ameniza a comida, mentras, nas terras que rodean a instalación, vemos a un campesiño atarefado recollendo yucas, un tubérculo que constitúe xunto aos plátanos, o arroz, a pataca, o millo, a malanga, o boniato ou o ñame, unha das bases da alimentación dos cubanos. Emprendemos o retorno a Habana. Mañá temos previsto visitar a casa de Hemingway. Mani, si te quieres por el pico
quiero divertir, cómete un cucuruchito de maní. Qué calentico y rico está, ya no se puede pedir más. El manicero entona su pregón y si la niña escucha su cantar, llama desde su balcón. O novelista norteamericano estableceuse en Cuba a finais dos anos 30 do pasado século. Mais de 20 anos permaneceu na illa que converteu no seu refuxio, cautivado polo seu ambiente, a pesca e as ricas augas da corriente do Golfo. A finca La Vigía é hoxe en día un dos mellores museos da Habana. O rincón onde viviu sitúase ao sur da capital, nun lugar coñecido como San Francisco de Paula. Trátase dunha gran casa campestre con piscina, xardíns, árbores frutais e terreos de pastos nos arredores que foi adquirida polo Nobel de Literatura. Contase que neste sitio atopouse en dificultade a inspiración desexada para conseguir as páxinas que día a día se poñía como meta e que cumpría sen contratempos. A casa ten o especial interese de atoparse toda ela tal e como a deixou Hemingway o día da súa partida aos Estados Unidos, onde quitou a vida no ano 1961. Nesta finca escribiu a novela El viejo y el mar antes de recibir no ano 1952 o premio da Academia Sueca. En agradecemento ao pobo de Cuba, donou a medalla acreditativa á Virxen da Caridad, a patroa de Cuba, que posúe un santuario na Vila do Cobre en Santiago. A navegación e a pesca eran os dous pasatempos preferidos do escritor. Aquí tamén se atopa o seu yate Pilar, co que saía a navegar e pescar o pez espada co mariñeiro Gregorio, en quen se inspirou para escribir a súa máis célebre novela El viejo y el mar. O turismo en Cuba oferta varias posibilidades para coñecer distintos puntos de interese da illa e unha vez coñecida a Habana monumental e a cidade moderna e os seus arredores, podemos tomar distintos itinerarios en función dos días de que dispoñamos. Como xa visitamos a parte occidental, ímonos adentrar agora un pouco máis hacia a zona central. Temos programada unha viaxe ata a provincia de Matanzas, ao leste da capital. Ali se asenta a zona balnearia turística por excelencia, Varadero, de fama internacional pola súa branca e fina area e as súas augas de intensa cor turquesa. Pero ademais temos a posibilidade de tomar o camiño á tamén matanceira península de Zapata, ao sur da provincia, para toparnos co maior humidal do Caribe. Ali a exuberante natureza convida a pasear polo máis importante refuxio de flora e fauna da illa, turísticamente coñecido como o Gran Parque Natural Montemar. Internémonos, pois, neste pintoresco lugar cun ranchón de guano de palma estilo aborixe a uns escasos pasos dos puntos de observación do enorme criadeiro de crocodilos da Ciénaga de Zapata.
Estes xigantescos reptís de costumes anfibias son un dos especimes máis voraces e agresivos do mundo e chegan a alcanzar os 5 metros de longo. A primeira vista semellan mansos como pequenas illas nas tranquilas augas. De cando en vez saen a terra firme a disfrutar do cálido sol e entón podemos observar máis de preto as súas agresivas fauces abertas polas que asoman impresionantes filas de cortantes dentes aguzados como a coitelos. No lugar hai a posibilidade de contemplar deceas de milleiros destes exemplares de todos os tamaños e tamén se ofrece aos visitantes un pequeno espectáculo que ocasiona risas e bromas entre os turistas. Os máis atrevidos aproveitan a ocasión para captar coas súas cámaras a posesión dun destes animais. Os bosques e marismas da península de Zapata albergan as máis grandes e diversas poboacións aviarias do arquipiélago. Algunha destas aves podemos aprecialas de preto, un pequeno cernícalo, cotorras de chamativas cores, iguanas e jutías que tamén abondan nesta zona. Estes mamíferos roedores de apreciada carne, ademais de servir de alimento aos taimados crocodilos, son tamén consumidos pola xente guisados e acompañados de arroz. O encrave no que nos atopamos é o sitio de tránsito para chegar á aldea taína de Guamá, emprazada na Laguna del Tesoro. Con 16 km cuadrados de superficie e 5 de diámetro, esta lagoa é o maior espello de auga natural de Cuba. Conta a lenda que debe o seu nome a un feito ocorrido hai xa centos de anos. Os indios que habitaban estos arredores, ao sentirse ameazados polos conquistadores, desfixéronse no fondo do lago das súas máis preciadas riquezas e tesouros, co fin de evitar que caeran nas mans alleas. Guamá rinde culto a un indio rebelde cubano do mesmo nome que organizou resistencia fronte aos conquistadores. Esta aldea está integrada por un conxunto de cabanas construídas ao estilo das vivendas aborixes, os canelles. Están feitas con táboas de palmas reais e con teitume de follas destas mesmas árbores. Son aloxamentos de apariencia rústica, pero dotados de todas as comodidades e o confort da vida moderna. Ao entrar na Laguna del Tesoro, reprodúcese unha aldea taína, unha das razas máis civilizadas que atoparon os descubridores á chegada á illa. Son 32 esculturas a escala natural feitas pola escultora cubana Rita Longa. Estas figuras tentan reproducir como era a vida dos primeiros poboadores de Cuba e o seu quefacer diario, o que supón botar a vista atrás polo pasado precolombino de Cuba. La señora Rita Longa. Debo decirles también que durante la época precolombina existieron en Cuba 3 tipos diferentes de aborígenes: los siboneyes,
los atabeyes y los indios taínos. Esta representación que verán ustedes acá es la representación de cómo vivió esta raza aborigen. La raza taína era la más civilizada de todas las razas que vivieron en Cuba, y estos se desarrollaron más bien en la zona occidental del país. Se decía que bueno, los indios taínos eran bastante altos, llegaban a alcanzar hasta 1,80 y 1,90 centímetros de alto. Acá ven las casas típicas elaboradas por los indios taínos en Cuba, todas utilizando las hojas de las palmeras que vieron ustedes a la entrada, se estaban secando para cobijar algunos techos. Bueno, esta en forma de pirámide era la casa del cacique, el cacique indio, el jefe de toda la tribu. Vamos a ver también 3 pequeñas casitas de otros indios de la tribu. Acá, por ejemplo, tenemos uno de ellos haciendo el fuego. Solían coger 2 palos, los ponían horizontal, y el vertical entonces era el que explotaban para el fuego. Otros realizando el casabe, que era el típico alimento comido por los indios en esta zona, y una de las mujeres pues preparando las especies que se les ponían a este casabe. Vamos a seguir por todo este pasadizo de madera hasta llegar a las otras esculturas que encontraremos que colaban, envolvían las hojas del tabaco y entonces después la iban inhalando poco a poco. Y es lo que estamos viendo ahora que hacía el veíque en cada una de las tradiciones religiosas que se hacían, pues antes de comenzar esta religión solía inhalar el tabaco, que en la época precolombina se le daba por nombre a ese tabaco coiba. Y de ahí entonces viene toda la tradición del tabaco, el puro coiba, que hoy en día, bueno, es a la hora de realizar su areíto. El areíto era el baile tradicional, era una especie de danza que hacían todos cogidos de la mano danzando alrededor de este símbolo, al cual se le ponían ofrendas, se le hacía todo tipo de ritual, y todo esto era como el gran dios de la aldea taína. Al salir van a ver otras esculturas. Hay una a la derecha de un indio taíno cazando. Los patos se posaban en el agua, en la superficie. Ellos se sumergían y esperaban pacientemente de que el pato se posara. Cuando posaban, entonces con sus propias manos los cogían. Y más adelante hay otro indio taíno también haciendo su caza tradicional. Se auxiliaban de los perros y cazaban las cuchillas. Ya desde la época este era uno de los animales que más abundaban en esta Nas augas desta lagoa abonda a pesca e se teñen capturado percas duns 5 kilos de peso e troitas de case 10. Tamén habitan nestas augas sábalos, tilapias, tarpones e manjuarís, un pez fósil medio reptil en perigo de extinción. Desde este poboado pódese pasear a pé polas pasarelas de madeira construídas e especialmente resistentes á auga. A 32 kilómetros da capital de Matanzas e a 140 da Habana está a península de Icacos, un dos máis fermosos lugares da xeografía do arquipiélago cubano. Trátase dunha gran lingua de arenisca que penetra no mar e que ten algo máis de 18 kilómetros de extensión e un estreito corpo de apenas 700 metros de ancho, agás no seu extremo final, onde tende a abrirse para alcanzar os 1.200 metros de norte a sur. De releve chan en xeral, as súas suaves e escasas elevacións ás veces forman terrazas con nichos de marea onde antigamente estivo o nivel das augas. O que concede un máximo de interese a esta península na actualidade é que nela se atopa a gran praia de Varadero, o máis internacional e mellor dotado balneario de Cuba.
As areas brancas coralinas cubren ininterrumpidamente 11 km e medio da costa norte desta fina e longa lanza de terra, orientada mar adentro no Océano Atlántico. Cocoteiros, palmeiras, bugambillas, flamboyáns e un sinfín de innumerables tipos de flores de todas as cores medran ao longo desta ben trazada urbanización adicada case totalmente ao turismo, que conta con servicios variados, hotéis, bares, restaurantes e discotecas, infraestructuras modernas pensadas para o ocio e o disfrute do tempo libre, así como todo o necesario para realizar deportes e actividades náuticas. A maior concentración hoteleira da illa tópase nesta praia paradisíaca, onde están representadas prestixiosas marcas internacionais como a española Sol Meliá, entre outras. Aquí tamén se pode practicar o tenis, o golf, a equitación, a vela, o surfing, o esquí acuático, a pesca e, como non, o submarinismo, xa que Varadero é un dos mellores sitios de buceo do país. Trátase, pois, dunha estación balnearia nun lugar de ensoño para unhas vacacións ociosas e deportivas que xa era famosa antes da Revolución. Anteriormente, o ano 1959, millonarios cidadáns estadounidenses que ían de Florida a pasar a fin de semana e a alta sociedade cubana da época tiñan en Varadero as súas vilas a orillas do mar, nalgúns casos pequenos palacios que aínda poden verse, aínda que adaptados hoxendía para o turismo. No extremo desta península, nunha zona menos frecuentada, aséntase a coñecida popularmente como a Casa Dupont e bautizada en orixe polos seus propietarios como Xanadu. Esta mansión foi edificada en 1923 polo multimillonario estadounidense da industria química Dupont. É unha enorme residencia de estilo español situada xunto ao mar no punto máis alto, asomado á costa, e desde onde decurre o verdeval que na actualidade ocupa o campo do Varadero Golf Club. Nesta zona, como dicimos, eminentemente turística, non podemos agardar ver construccións monumentais como as que existen na Habana, nin os representativos edificios coloniais doutras provincias do interior. Pola contra, se o observamos na súa xusta medida, percorrelo pode resultar agradable e interesante. Luego me has de aborrecer y te tendré que olvidar, que luego me has de aborrecer. Quizais o mellor sexa tomar un coche de cabalos para pasear tranquilamente e admirar os espacios abertos de intensa cor verde sempre do lado da praia. No puedes vivir ya sin su amor. Póngale azúcar como pollo. Saborea lo que sea tuyo. Xardíns preñados de flores de todas as cores, estanques con todo tipo de peces, árbores autóctonas, frutais, lagartos e paxaros que ornamentan aínda máis se cabe o ambiente cos seus trinos. En efecto, fronte a calquera opción de tipo naturalista en Cuba, quizáis nada teña mellor sentido e aceptación, ademais do buceo, que a observación de aves, para o que a illa é un verdadeiro e sorprendente paraíso. Supón unha estratéxica ponte migratoria para numerosas especies entre a América do Norte e a do Sur. Nestes antecedentes atópanse as orixes da gran comunidade aviaria cubana que conta con máis de 300 especies, entre elas máis de 20 exclusivas do país.
Entre as ervas verdes do profuso céspede descubrimos unha curiosa planta. Trátase da dormideira, moi común nos xardíns. Esta planta, que posúe propiedades narcóticas, ten ademais unha singularidade característica que a fai inconfundible. Cun leve contacto das mans ou mesmo coas pegadas, replega as súas follas e semella que durme. En pouco tempo recupera o seu aspecto habitual. Aquí pensaban seguir ganando el 100%. Nun destes xardíns tamén se expón un típico carro de bois cubano. Este tradicional vehículo, que aínda se emprega hoxe en día, utilízase para o transporte da caña ata as centrais azucareiras, unha actividade que conforma a principal industria cubana, a do azucre. O corte da caña nos meses de decembro a abril denomínase zafra. En ela participan milleiros de cubanos organizados en cuadrillas, machete en man. Cuba, como xa dixemos, ofrece numerosas posibilidades para os afeccionados á pesca. En primeiro lugar, pesca de auga doce, de perca e troita en zonas dotadas de instalacións hoteleiras. Y seguir de modo cruel la costumbre del delito. Canto á pesca mariña, lembremos a presencia da corriente do Golfo, de augas temperadas. Son estas augas abundosas en peces, onde atopar peces espada, agullas, caballas ou barracudas, como esta das imaxes, entre outros. Por outra parte, na illa organízanse torneos por temporadas que teñen gran sona e fama entre os afeccionados. Aquí pensaban seguir diciendo que los cuatreros por aquí... Cuba ofrece lugares excepcionais aos amantes do submarinismo, que non só atraen aos deportistas do mundo enteiro, senón tamén a observadores, fotógrafos e cineastas da fauna e da flora submarina. As condicións son propicias para a práctica de todas as modalidades de inmersión e os principiantes sentiránse seguros nos fondos onde se pode observar a barreira coraliña, a segunda máis importante do mundo despois da australiana. Apenas se fai falla o uso de traxes específicos. A temperatura da auga no inverno non baixa nunca dos 24 graus e no verán alcanza facilmente os 30. Se acabará de morir y seguir de modo cruel, sin cuidarse ni la forma, con el robo como norma, y en eso llegó Fidel. Se acabó la diversión. Nestas augas é doado atopar as apreciadas langostas, que se poden degustar en diversas preparacións en calquera dos restaurantes que ofrecen tanto cociña internacional como criolla, e tamén máis frescas imposibles, preparadas á brasa nunha excursión mariña a bordo dun catamarán. Desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte, aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia. De regreso, podemos tamén mercar en Varadero algúns recordos ou agasallos nun mercadiño de artesanía, onde atoparemos tallas en madeiras preciosas, obxetos de cerámica, marroquinería e confeccións. Tu mano gloriosa y fuerte, desde la historia dispara, cuando todo Santa Clara se despierta para verte, aquí se queda la clara. Xa lles temos contado que en Cuba, máis que estacións, hai dous períodos no ano claramente identificables segundo os volumes de chuvia. O seco, considerado o inverno entre novembro e abril, é a época húmida que comprende os meses de maio a outubro e que é a máis calurosa. Vienes quemando
brisa. Por este motivo, a xornada que tiñamos adicada antes da nosa partida de Varadero a visitar o delfinario, sorpréndenos de novo a chuvia. De todos os xeitos, cumprimos coa nosa axenda, xa que estes aguaceros soen traer aparellados temperaturas máis elevadas, exceptuando as épocas de temporais e as dos ciclóns. Estes chaparróns soen durar pouco máis dun cuarto de hora. O centro turístico El Laguito alberga o delfinario, que ofrece un bonito espectáculo con estes simpáticos animais ben adestrados. Os instructores soportan como poden a pertinaz chuvia para non faltar á cita co público. Ao remate da actuación, estes obedientes exemplares se despiden ata outra, abaneando gracilmente na auga as súas aletas dorsais. Hoxe queremos rematar este segundo capítulo das Pontes a Cuba cruzando o charco con aquela frase coa que principiamos o noso primeiro espacio. Cuba, caribeña e latina, pero por riba de todo, fermosa. Al campo que tiene sed, pa' que la gente beba, pa' que salga el sol después, que llueva, que llueva. Al campo que tiene sed, pa' que la gente beba, pa' que salga el sol después, que llueva. Que hace tiempo se ha posado sobre la ciudad, parece lluvia y sin embargo no me deja respirar. Y ya no sé cuál es la forma de encontrar la solución, y la epidemia ya es la reina de la contaminación. Mira las grietas de la tierra que en silencio grita por piedad, un poco de agua pa' que pueda a mi gente alimentar. Y nadie sabe cómo hacer para encontrar la solución, y en el silencio se oye una oración para que caiga el agua. Que llueva, pa'l campo que tiene sed, pa' que la gente beba, pa' que salga el sol después, que llueva, que llueva. Pa'l campo que tiene sed, pa' que la gente beba, pa' que salga el sol después, que llueva, que llueva. Y pa' lavar el corazón, oye con agua prueba, que la música es como el jabón, que llueva, que llueva. Pa'l campo que tiene sed, pa' que la gente beba, pa' que salga el sol después, que llueva, que llueva. Y pa' lavar el corazón, oye con agua prueba, que la música es como el jabón, que llueva, que llueva. Mira esa nube que hace tiempo se ha posado sobre la ciudad, parece lluvia y sin embargo no me deja respirar. Y ya no sé cuál es la forma de encontrar la solución, y la epidemia ya es la reina de la contaminación. Mira las grietas de la tierra que en silencio grita por piedad, un poco de agua pa' que pueda a mi gente alimentar. Y nadie sabe cómo hacer para encontrar la solución, y en el silencio se oye una oración para que caiga el